Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Domingo 12 de xuño. Hoxe teremos solamente media hora de audición debido a que xa hai o partido ás 10 da mañán entre Liverpool e Wanderers. Moi bons días, Ana. Hola, bons días e moito frío. Moito frío. Vamos a empezar xa, Luis José. O día 7 de mes de San Xoán do ano 1964 abría as portas en Montevideo o noso patronato da cultura galega. Nacido no intre en que Galicia atravesaba os azorosos tempos do franquismo epigonal e con un forte renacemento identitario que debería de soportar por moitos anos, con duras de días de censura, con discriminación e outras mañas de autoritarismo, o patronato goza hoxe, amigos, de unha fervada simpatía, aceptación e respeto entre as entidades galegas do Río de la Plata. Pero empecemos por decir e por significar que ser galeguista non é ser, de primeiro, absolutamente nada. Trátase só dun adxetivo ao que hai que engadir un sustantivo para que supoña unha definición clara e concreta. De non ser así, máis vale chamarse soamente galego e selo de verdad. Houve un tempo en que a nosa colectividade tiña escrito nas institucións máis de 200.000 galegos. Pero claro, tan só unha dúcia falaba en nome de todos e dicían cousas que sempre se aprobaban por unanimidade, arrogándose a representación de Galicia cando só un 3% tiña libros na súa casa que fixeran referencia á nosa terra. Só un 5% asistía aos actos culturales, moitas veces entre o medo e a vergoña. Tan só un 8% conocía algún escritor galego ou oíra falar algunha vez de Castelao. Os demais iban á súa institución a tirar a partida ou a comer platos de callos. Medían, de algunha maneira, a cultura galega pola anchura do seu ventre. Hai unha anécdota que conta Luis Oane que sucedeu no Centro Lucense de Bos Aires, que era, por aquel entonces, a institución máis rica en cartos, en socios e en burros. Un día, a súa xunta directiva decidiu regalarlle un cadro de pintura argentina ao Museo de Lugo. O lóxico sería que recurriran ao asesoramento artístico de pintores galegos daquela residentes en Buenos Aires, como Colmeiro, Laxeiro, Seoane. Pois non, mandaron para Lugo a pintura máis mala que se facía en América. Eso sí, con moito colorido. Non sentían ningunha preocupación polos problemas da terra. Eran, sí, galegos mellorados, convertidos en ricos, pero que no tocante a Galicia sentían ás veces unha vibración folclórica, esa vaga morriña que Castelao chamaba o remorso de ter desertado da patria. Pasaron xa moito tempo, uns morreron, e outros, os cartos borráronlle a súa condición humana, ou, como dicía Celso Emilio, avergonzádose da súa lingua e fan fillos médicos e letrados, e despois casano con fillas de italianos para borrar toda a huella da súa terra. E entón,
O seu mundo acaba ali mismo. Todo o seu xenes morre con el. Era, pois, preciso que alguén tomase o maxisterio de dar a entender que somos o que valemos como pobo, poñer luz donde aniñaba a sombra, ser unha voz onde había silencio, e predicando ali donde alguén quería escoitar que a nosa fala é un tesoro e que non hai lirismo máis rico co noso. Que se teña a Galicia unha rica cultura moito antes de que saíran de Castela os primeiros signos do idioma castelán nos versos de Gonzalo de Berceo. Vela aí o porqué, amigos, o principio e o fin do noso patronato. Facernos sentir orgullosos da nosa fala, sentirnos ledos de pertenecer a un pobo glorioso e xeneroso, de ser fillos dunha noble raza celta, porque quen renega dela non sabe o que ten de seu, nin é merecente dela. 58 anos de vida do patronato, máis de medio século de vida e de loita, homes e mulleres que levan as rendas do máis noble causa da nosa patria. E hoxe, para falar do noso patronato, temos que poñernos en pé. Irmáns en pé, sereos, a limpa frente erguida, envoltos na brancura da luz que cae de riba, o corazón aberto a toda verba amiga, en unha man a fonte, en outra man a oliva. Arredor da bandeira azul e branca, arredor da bandeira da Galicia, cantémolo dereito, a libre nova briga. Cantémolo dereito, a libre nova vida. Validos de traidores, a noite da frouxeira, a patria escravitaron unhos reixes de Castela. Como estas polo tempo xa afloxan as cadeas, irmáns asoballados de xentes extranxeiras. Ergamos no amor a Suevia de legendaria historia, en pé dispostos a non morrer sin loita. O día do medulio, con sangre quente e roxa, mercamos lo dereito a libre honrada xouta. Xa está o vento a bandeira azul e branca, e o pé da enseñada na tonta rega. Cerremos alto e forte, a nosa terra é nosa.
En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Bueno, amigos, temos hoxe moi pouquiños minutos para a nosa audición de hoxe. Estamos intentando falar coa profesora de danza criola e danza galega do noso patronato. A ver se está por aí xa, Ana. Estás por aí? Vamos a ver. Graciela, estás por aí? Moi bons días, non? Non está aínda. Bueno, pois estamos festexando os 58 anos do Patronato da Cultura Galega e Ana vai nos contar algo máis. Exactamente, e temos que agradecer tamén os saúdos que estamos recibindo polos 58 anos. Moitas grazas, Marina López, moitas grazas, Manolo Losa, Virginia Pereira, todos eles están saudando ao noso patronato. Temos que dicir que o pasado mércores 8 de xuño foi o aniversario do patronato, como dixeches, 58 anos, pero por mor das obras que están nestes días no noso local social non se poido celebrar agora, neste momento, pero sí que o iremos facer xa en canto este o patronato listo, xa faremos a celebración como corresponde. Isto, bueno, foi comunicado aos socios, non quixemos deixar pasar a data sen comunicalo. Mentres tanto, estamos preparando as actividades do vindeiro mes de xullo. Recordade, a primeira actividade, como sempre, vai ser a do Cemiterio Central, donde lembraremos aos galegos mortos no Uruguai o primeiro domingo de xullo, o domingo 3 de xullo, ao pé do cruceiro do Cemiterio Central. Esa será a vindeira actividade. Ana, quería che dicir, conte estaba vendo televisión, estaba vendo informativo da Galega e pensei, pero parece que estou vendo unha película de romanos. Estaba vendo... Bueno, porque neste momento, hoxe justamente é o último día xa de 3 días de festa en Lugo do Ar de Lucus. Claro. Están celebrando, bueno, o que foi a fundación. Pero é curioso, toda a xente, nenos e nenas, vellos e vellas. Algúns vestidos de romanos, outros vestidos de castrexos. De castrexos, claro. Bueno, fan esta recreación histórica todos os anos, ali están de festa. Ti sabes que tamén se fai na Coruña, na Ciudad Bella tamén o fan cando é de Santa cando é patrona da Coruña, que é Virxen do Rosario, pero en outros sitios tamén, como en Redondela, Cambados, en fin. Íbamos a falar con Graciela. Que pasou? Vou intentar chamala novamente porque non está o teléfono, non sei o Poñemos un pouco. Non, podemos falar do que ti estiveches falando do que foi a fundación do patronato, pero gustaríame dar algunha información máis, porque sempre hai xente que quizáis non coñeza como é que xurdiu isto do patronato. A idea da creación do patronato foi do doutor José Cancela Freijo, un médico cunha recoñecida carreira científica, que no tocante á colectividade estivo vencellado co Centro Republicano Español. Mire que estamos falando 1964. 1964, exactamente. E cal foi a idea original cando se fundou o patronato? A idea de Cancela Freijo era construir un edificio que ia ter dous propósitos. Supoño que primeiro sería ubicar ali a Escola Galicia. Exactamente, ese era un deles, ubicar ali a Escola Galicia. E outro, por outra banda, quería que servise para honrar a Galicia. Entón, dicía Cancela Freixo que na nova institución deberán existir todos os elementos necesarios para destacar os valores universais que Galicia ofreceu no decurso da súa historia. É dicir, que a idea original era destacar a actividade cultural galega tamén, verdade? Claro.
É así que se fundou o patronato o 8 de xuño de 1964 como unha asociación cultural sen fins políticos, religiosos, filosóficos ou lucrativos que ten por obxectivo a defensa, difusión e acrecentamento dos valores culturais da nación galega, así como o acrecentamento do vínculo entre as colectividades galega e uruguaya. Non debemos olvidar isto tamén. Eu creo que conocín a todos os presidentes, pero contame algo sobre como empezou iso. Bueno, a primeira xunta directiva, o primeiro presidente foi justamente Cancela Freijo, José Cancela Freijo. Morreu moi prontiño, bueno, sí. Estivo acompañado nesta primeira directiva por Luis Luna, Juan García Durán, Fernando Pereira Camaño, Miguel Vázquez Baliño, Jesús Canaval, Abelardo Cerdeira, Rogelio Cercido e Marcelino Martínez. Esta foi a primeira xunta directiva. E bueno, a partir de ali, desde 1964 e ao longo destes 58 anos, o patronato desenvolveu moitas e moi importantes actividades culturais. Nomealas todas é imposible, pero por dicir algo, as xornadas de cultura galega no mes de xullo, que é o mes de Galicia, se fixeron exposicións de libros galegos na Biblioteca Nacional. A exposición Castelao, Espírito e Verbo de Galicia no Centro Cultural de España foi espectacular. Sí, Celebracións como o Día da Poesía Galega, o Día das Letras Galegas, fanse sempre. Fixéronse ciclos de cine galego. O patronato xestionou a inclusión de moitos nomes galegos no nomenclator montevideano. Claro que sí. Colocou o primeiro busto de Castelao en Galicia no ano 1975. Eleva adiante cursos, desde o curso de idioma galego, que xa comezou en 1965, foi o primeiro, ata os máis de 10 cursos que dita hoxe en día ao longo do ano. Recibiu importantísimos intelectuais que deron as súas conferencias, como Celso Emilio Ferreiro, Xosé Alonso Montero, Luís Seoane, Carballo Caleiro e moitos máis, incluindo a Carlos Tubillaga Barrera, co que contamos o día de hoxe. Claro, contamos con el hoxe. E bueno, fixo publicacións de libros, ten o seu cargo esta audición radial, sempre en Galicia, é a audición do Patronato da Cultura Galega. Moito laboro ao longo de 58 anos, que, bueno, intenta manterse fiel aos principios dos fundadores, e, bueno, agardamos que sexa por moitos anos máis. Quería dicirche, Ana, que toda esta xente, Luís Seoane, Carballo Calero, Xosé Alonso Montero, todos eses pasaron por aquí tamén pola audición de sempre en Galicia. Claro. É realmente algo digno de ter en conta, porque moitas veces cando se escribe ou se fala lá de cultura galega non se pode deixar ao margen ao noso patronato da cultura galega. Que che parece? Vamos a música? Vamos a escoitar Falade Galego. Cristina Fernández, non? Veña. Bueno, non era Cristina Fernández, pero é unha música ben bonita. Sigue con ela. Fai o punto, mortiño
El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561 esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. USA Transporte Colectivo. En Cucha, viaja seguro. Cumpliendo con los protocolos contra el COVID-19, todas nuestras unidades son desinfectadas permanentemente a la llegada de cada viaje en nuestras terminales y predios. Todas las unidades de nuestra empresa tienen láminas de seguridad con protección contra los rayos UV y que están homologadas por la Skin Cancer Foundation. Y recordá, cuando subas a una unidad de transporte colectivo, usa tapabocas. Y además, descarga la aplicación Coronavirus UI. Yo te cuido a vos. Vos, cuidame a mí. Pucha, siempre iremos contigo. Bueno, amigos, falando do patronato, temos que facer un recordo memorable a xente que traballou tanto polo patronato como por esta audición. Referímonos a don Luis Todío, a de Luis Luna, que justamente a neta acábanos de mandar un saudiño, Virginia. Sí. Bueno, tamén a Fernando Pereira, Crestar, Meilán, Couceiro, eu que sei, toda esa xente que dedicou parte da súa vida a defender aquilo que sentían algo indispensable, como é a lingua, a súa propia cultura, a cultura que deixaron alá, pero que morreu con eles, esa cultura que sempre estamos desde aquí dando empuxóns e facendo algo por ela. Sí, quería tamén, xustamente, hoxe que estamos falando do que é o aniversario, leerte o que foi o comunicado que o patronato enviou aos socios, por se alguén non o recibiu porque non ten mail, para que o saiban que non deixamos pasar esta data. Día sí, o mesmo día do aniversario, 8 de xuño, o día de hoxe fai 58 anos da fundación do Patronato da Cultura Galega, cumprindo co mesmo compromiso instituído polos nosos fundadores, a difusión da cultura galega. Parabéns e grazas a todos os socios e amigos que fan posible continuar desenvolvendo este labor. Nestes momentos estamos a facer arranxos e reformas na nosa sede, por iso debemos deixar para máis adiante a celebración do aniversario. Así mesmo, os cursos habituais, xa sexan por Zoom ou presenciais, continuarán ditándose. Avisaremoslle cando esteamos en condicións para convidalos a celebrar e brindar xuntos polo futuro próspero do noso patronato. Que bonito, que bonito. Bueno, que che parece se pechamos hoxe con Cristina Fernández en ese falar de galego? Agora sí, vamos a escoitar a Cristina Fernández e pechamos por hoxe, amigos. Xa lles decimos que sexan felices, felicidades ao Patronato da Cultura Galega, felicidades a todos vostedes que coídense do frío, que fai moito frío. Exactamente, e recordade que os cursos seguen, a pesar das obras no patronato, os cursos presenciais seguen de todas formas. E o domingo xa con unha horiña, como sempre, aquí en Sempre en Galicia. Gracias, José, pola túa colaboración técnica. Ata o domingo. Nobre armoniosa, fala de Breogán, fala boa de fortes e grandes sin rival. Ti nos eidos da Celtia e co tempo serás un lábaro sagrado que o triunfo guiará. Fala nobre
harmoniosa fala de Breogán. Serás épica tuba e forte sin rival, que chamarás os fillos calo domiño están. Os vos fillos do luso, apartados irmáns, cos robustos acentos, grandes os chamarás. Verbo do gran Camoens, fala de Breogán. Veniñas da Coruña, da Mabre, de Espexo, de falas graciosas e pasos lixeiros, deixa de Castela os duros acentos. Fala de Mediña, fala de galego, fala de Mediña, fala de galego. Cando é que vos soubo a patria esquecendo, falar esas duras palabras de ferro, non sei o que sufro, non sei o que peno. Fala de Mediña, fala de galego, fala de Mediña, fala de galego. Mais cando falades nos patrios acentos, envoltos no voso anxélico alento, parece que escoito un canto do ceo. Fala de Mediña, fala de galego, fala de Mediña, fala de galego, fala de galego, fala de Mediña, fala de... Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.